Este posto actualmente baleiro no gastroespazo do mercado de Pontevedra converterase mañá na tapería Centolos. Es una degustación de 8 pases, como comentó antes Ricardo, en este caso son 7, 5 salados y 2 dulces. Y nada, nuestra empresa se centra principalmente en producto del mar y local, si puede ser en la medida de lo posible de temporada. Y también intentamos trabajar con productores ecológicos y sobre todo también pues con gente del mercado. Será o primeiro dos 5 proxectos nados no Centro Integrado de FP Carlos Oroza que probe a súa proposta con público real. Os restantes irán pasando nos sábados sucesivos por este espazo, convertido nun auténtico laboratorio gastronómico. Pretende tamén ser unha aceleradora de emprendemento nun futuro que os alumnos que xa fan aquí as súas probas de empresa que podan emprender o seu negocio. Tamén é un obxectivo do Carlos Oroza e, en definitiva, vai a redundar na calidade do ensino, vai a redundar na calidade tamén de atraer turismo e de atraer xente ao mercado e poner en valor pois produtores, centros de formación, cidade. Estas aperturas serán controladas. É necesario reservar previamente, aínda que as prazas estén esgotadas. O prezo será de 12 euros. O enfoque deste exercicio cal é? Buscar erros. Sempre buscar que é o que me está salindo mal, escoitar ao cliente, para despois, cando de verdad abra a persiana e monte a empresa de verdad, que vai ser un día no mercado en marzo, de martes a sábado van a pasar todas as empresas, que xa de verdad ese exercicio que é avaliable polo profesorado, que sea de verdad, xa con cliente que vai a chegar aquí pois atraído pola publicidade, vai a ser unha venta do precio de mercado máis ou menos do produto. A proba de lume será a semana do 12 de marzo. Cada día abrirá un dos 5 proxectos presentando a súa proposta ao público de xeito aberto ata esgotar existencias. Dar esa oportunidade ao alumnado do Carlos Oroza, o futuro da hostelaría pontevedresa e galega, unha oportunidade de probar os seus coñecementos e facelo neste mercado municipal, que queremos que funcione como un elemento dinamizador da promoción económica. Hai que poñer a andar o mercado, hai que darlle actividade e hai que darlle dinamismo. Este proxecto é posible grazas a un acordo a 3 bandas entre Carlos Oroza, Concello de Pontevedra e Xunta de Galicia, unha iniciativa pioneira no Estado. Sabemos que hai un centro en Euskadi, pero é un centro privado que fai algo similar, pero como centro educativo é o primeiro a nivel estatal. Este é un proxecto pioneiro a nivel estatal no que un centro educativo vai a estar na cidade e facendo actividades de dinamización da formación profesional, actividades de dinamización gastronómica e actividade de emprendemento real. O proxecto terá unha terceira pata que se desenvolverá entre os meses de abril e xuño. Nelas serán os estudantes de primeiro cursos que aproveiten o posto para poñer en marcha diferentes actividades temáticas, como cociña do mercado de abastos, receitas das aboas, pratos das Irmás Mendoza ou a horta escolar en Bocados.